A Feira Cabalar e da Maquinaria Agrícola é sen dúbida un dos principais atractivos das festas de San Marcos de Noia. Cada ano son numerosas as persoas que se achegan o 25 de abril ata a vila para participar nas múltiples actividades organizadas ese día, da man da Asociación Pura Raza Cabalo Galego. Fai 7, 8 ou 10 anos presentábanse 7, 8 cabalos a concurso, o ano pasado houve casi 100, eu creo que é total un éxito. É unha das mellores feiras que hai en Galicia, das máis antiguas tamén. Ese día disputarase a 18ª edición da Copa Galicia e realizaránse diversas exhibicións de doma e andadura, así como tamén os concursos morfolóxicos, con importantes premios en metálico para todas as categorías a concurso. Desenvolverase a exhibición de doma a cargo dun espectáculo ecuestre que chega dende León, chámase La Magia del Caballo. É un espectáculo con exercicios de alta escola, fantasías ecuestres, de doma vaquera, de algunha sorpresiña polo medio, con doma en liberdade. Bueno, temos un espectáculo verdadeiramente importante. A Marcha do Cabalo e que compartirá tamén pista ca nosa humilde participación, como todos os anos, co cabalo de pura raza galega, que dese xeito tamén colaborará de xeito importante ca Feira Cabalar de San Marcos. Outro dos atractivos deste ano será tamén a segunda edición da Ruta Cabalar de San Marcos, que terá lugar o domingo 28, coa que se persegue ademais reivindicar a Ruta Portus Apóstoli. O Concello noiés decidiu ademais aproveitar este ano para presentar o informe realizado para a solicitude da declaración desta festa como de interese turístico galego. Que é a presentación do documento que vai a valer para solicitar a Xunta de Galicia ese interés turístico da Feira Cabalar de San Marcos, non? Eu creo que é un traballo moi ben feito de investigación, de todo os requisitos que pide a Xunta de Galicia para poder declarar de interés turístico esta feira. Creo que é moi interesante. Nós tamén fixemos un informe parecido, aínda que cunha festa, como é a Feira Medieval, que tamén esperamos levala a pleno nos seguintes plenos, pero entendemos que a nosa feira, a Feira de San Marcos, pois ten moita máis importancia, tanto pola antigüedade como polo noso arraigo cultural e tradicional, e sobre todo porque nos diferencia dos demais, non? Podemos decir que hai moitas feiras medievales, pero a Feira de San Marcos, a Feira Cabalar de Maquinaria Agrícola, todo o que conleva iso é única.